Pois nada, imaginaste, José Luis, eu sei que vos facedes, que mandades o cocido xa preparado ás casas da xente para que a xente o queza e o coma. Pero que agora, nas propias casas, nós podemos mercar todo o necesario para facer un cocido e mandalo por correo a calquera parte de España. Non perdan detalle porque isto é unha iniciativa espectacular. Que tal, irmán? Como vai a cousa por Madrid? Que tes gana de cocido ou que? Xa en Madrid complicado, non? Pois non te preocupes que teño a solución. Contoche, que teño o meu irmán en Madrid e ten o home ganas de cocido. Como podemos facer? Aquí ao lado tes a carnicería de Pepe, pasa ali, mercarlle todo o que precises, e podelo enviar nesta caixinha, todo o que che colla dentro vai che valer igual. E aparte este mes témola en promoción a 15 euros, vai che asegurado, e despois tes o recibo de que foi entregado en Madrid. En 24 horas así te no lea. De tempo no inverno, cando máis piden para mandar para Madrid, para Barcelona, para Valencia, e pa aí. Mandamos uns chourizos de cabazo. Uns chourizos de cabazo, xa, de primeiro. Unhas lenguizas de... tamén. Unha androlla. Coidado cos chourizos, Lacón. Home, un cocido sen lacón non é cocido. Unha cachucha. Mandámoslle así, enteira. No, despois cortámosla. Eso despois cortase e prepárase. A panceta. Unha panceta boa. Aquí lo colocando ben que nos ten que caber todo. Cachucha, para dentro. Como naceu esta campaña? Bueno, xa levamos uns anos facendo co tema da castaña, esta caixa de 15 euros chea de castañas, e como se veu que funcionou moi ben, tamén pensamos fai cousa de 3 aniños ou así, facelo co tema do cocido. Entrou na bolsa? Bueno, eu creo que ainda podías haber enviado algo máis, pero bueno, penso que chega. Todo que sea hasta aquí arriba, que podamos pechar a caixa, podes enviar. Tú avísarnos o paso do carteiro, levanche a caixiña, prepárala ali na túa casa, recóllenche e tráela. Principalmente estamos facendo nas zonas rurais daqui da provincia de Ourense, son zonas que hai matanza, que hai tal, como aquí a Baixa Limia ou zonas rurais de Lugo, que tamén hai moita demanda desto, e nas zonas rurais de Pontevedra. Son sobre todo para zonas rurais, zonas interiores, que é onde realmente existe a demanda deste tipo de... e a costumbre de facer as matanzas. 15 euriños atacando vai durar esta promoción. Este mes de febreiro. Hai que aproveitar o que queda do mes de febreiro para mandar o cocido onde nos dé a gana por tan só 15 euriños. Irmán, listo, en 24 horas tes todo o necesario para facer un cocido como mandan os libros.